o alcalde do Barco, que era alcalde tamén no ano 2004, cando se fundou a asociación, e, bueno, sempre estivo apoiando o comercio local, así que, con toda a pena, hoxe non pode estar aquí, pero vai recoller o premio no seu nome o actual alcalde, Aurentino Alonso, así que, Jacobo, por favor, sube aquí con nós. Estou un pouco afogada, porque que levar corsé, estou me dando conta de que non me dá espacio para os pulmóns, pero non pasa nada porque é moi bonito e merece a pena, así que se tedes algún evento, pois que non sexa unha voz de tal. Bueno, perdón que estou eu aquí rompendo o momento da homenaxe, pero este é o momento de Alfredo, non pode estar aquí, sei que lle gustaría un montón, así que, bueno, Aurentino, no seu nome, o que queiras decir é a túa vila. Moitas gracias. Oye, o que acabamos de ver non ten nada que envidiarlle a pasarela de Milán, así que, bueno, a seguir disfrutando. Alfredo tiña que estar aquí por motivos familiares, unha viaxe que xa tiña programada fai tempo, así que me pediu a min que subise e que recollese o detalle este no seu nome, e eu, dende logo, un orgullo e unha satisfacción moi grande pois poder recoller isto en nome de Alfredo. Así que, Jacobo, o Centro Comercial Aberto, o Barco, moitas gracias porque foron moitos anos, 26 anos de alcalde e ademais apoiando desde o primeiro momento esta pasarela, o Centro Comercial e a todas as asociacións que forman parte da nosa sociedade, como seguiremos facendo nós a futuro. Moitas gracias.